Imos xa saudar a Nuska Chousa como facemos todos os xoves pola tarde, 5 de decembro, tarde de xoves. Que tal, Nuska? Como andamos? Hola, que tal? Moi boa tarde. Estamos aí entre a néboa, Sí. Viches aí coa lanterna encendida. Todo o tempo, Non sei. con moitísima precaución, porque estaba a carretera que non se vio o burro a 4 pasos. Hai que andar con moito tino e aparte de Moita todo de nada precaución. estaremos xa no solpor, anoitecendo, por lo tanto, moito ollo polas estradas. Neste día, ademais, que é complicado porque é operación saída para moita xente que marcha por aí a pasar esta primeira fin de semana de decembro, festiva, pois coa familia, cos amigos, facendo cousas distintas. Temos moitas preguntillas por aquí para darlle resposta. Pois maravilloso, pareceme genial. Déxame que recorde o número de WhatsApp para que todos aqueles que queiran, o mellor para a semana que ven, contactar contigo, poidan facelo, Nuska. Perfecto. Podedes deixar os vosos audios ou mensaxes no WhatsApp ao 627 751962. E que temos por aí logo para esta tarde? Pois mira, temos consultas bastante variadas. A Mira, ver. dinos en primeiro lugar, boas, son Ana, é verdade que a planta do pimento morrón vale dun ano para outro ou é un mito? Grazas. A ver, querida Ana, tocalla, as plantas dos pimentos duran varios anos porque están predispostas genéticamente para durar. O sea, son plantas perennes, hasta que non podan máis. Cantos anos? Depende da clase do pimento. O morrón, que pasa con el? Que no inverno non vai a soportar tan ben nin os fríos, nin as chuvias, nin o exceso de agua nas raíces. Pero se ti a coidas, é verdad que pode quedar dun ano para outro. Que pasa? Que é tan cómodo volvela a sementar e usar ese sitio pois para plantar repolos do inverno, que non é unha cousa que che vai a cundir moito. Outra cousa é pimentos como os que teño eu, tipo guindilla, que teño pimentos que teño máis de 12 anos, o sea, a mesma planta, non é que plante a mesma planta das mesmas... A mesma planta dura genial, e como o teño xa como un arbolito, eu quero conservar, porque me gusta moito, claro. Os morróns non é moi interesante, pero sí que se pode. Non é un mito, é de verdad. Outra persoa dinos, boa tarde, unha pregunta para Nuska, evidentemente, claro. Ao final, ides ter que lle facer un programa especial todo inteiro para ela, que se lle acumula o chollo. A pregunta é a seguinte, como podemos facer para conseguir un tomatillo verde mexicano como o teu? É mellor planta ou semente? Grazas. Sí, neste caso, bueno, a min deron unha semente fai uns anos, a mellor maneira de conseguilo neste caso non é por planta, porque é unha planta que é bastante ruda, porque sí que aguanta ben no inverno, sigue botando flores, polinízase bastante ben e sigue tendo fruto, máis pequeno que no verano, claro. Pero a súa planta, se a arrancas para trasplantar, sufre moito. As súas sementes, as do tomatillo, son super pequeniñas, son como as sementes da fresa, casi. Pero, sin embargo, danse super ben, super ben. Son unhas sementes que, o que hecho un tomatillo ali onde o tuves plantado o ano pasado, para a primavera rebrotan solos, o sea que eu sei que mellor por semente, pero fijo, sin dudalo. Donde conseguilo? Pois é complicado, aquí non hai como cultura de comelo, nin de pedilo, entonces claro, as persoas que se dedican a facer sementeiros non van a sementar tomatillo verde mexicano, porque quedarían sin vendelo, a maioría da xente non sabe como se come, non? Pero a través de internet podes encontrar de todo. Eu en semente non o vi nunca aquí nas tiendas logo, pero a través de internet, tomatillo verde mexicano, e dase genial por semente, pero genial, Ti comiches unha vez? Home, claro, eu teño plantado na miña horta, a min encanta. E máis, vou dar unha primicia. Exclusiva, aí. Bueno, é unha cousa como agria, un pouquiño así, tal, ten un sabor moi peculiar. Cómese verde, pero verde como as follas da hedra, dese color verde, é a mellor maneira de comelo, porque senón despois pois ten outro sabor. Bueno, en México utilízano moitísimo para facer todo tipo de salsas enchiladas, bueno, úsase moitísimo, forma unha parte importantísima da súa gastronomía. E a min encántame así en crudo, aínda que tamén fago salsas. E o outro día a miña nai dime, pois non sabes que fixen cos tomatillos que le vin o outro día? Dixo, lo que fixeches, fixe mermelada, dixo, que me estás dicindo que fixaste mermelada? Pero estaba rica. Aí vouche dar un bote para que a probes, dixo, pois non maldeas, porque tiña unha chea deles ali que arrancaron as plantas. E dixo, pois vou a probar. Díjoche que foi o descubrimento deste ano, Mira. O descubrimento deste ano. Xa a min a mermelada de tomate me gusta porque sí, a de pimento, encántame.
pero de tomatillo verde mexicano foi un descubrimento, que a teño en tareas pendientes para poñer no canal de YouTube, pero riquísimo, o sea, que é moi versátil o tomatillo. Despois outra ointe dinos: hola, son Mari, pódense plantar os repolos agora porque imos de lúa nova para crecente, grazas. A ver, cando se sementan, eu non o faría, porque a semente vai a encontrarse con moita forza de intensidade de luz polo día, pola noite. Bueno, agora non, porque está moi nublado, pero eu non o faría. O de facerlle caso á luna para plantar ou para sementar é un tema como, non sei, tabú, non? Un pouco como a religión, como a política, deses que está prohibido falar en reunións familiares. A da luna tamén. Sí, porque hai xente que cree aferrimamente de que iso é mentira, o sea, eu creo que eu non eu creo, eu sei que si, que lle influye. Entón, eu non os plantaría, porque van a coller demasiada forza, e os repolos que vai a encontrar agora para plantar, de planta, seguro que son bacalán. O bacalán é un tipo de repolo que é moi rápido, e ti se lle cortas a cabeza, o sea, moi rápido que en 2 meses tes para comerse o repolo, non pasa como o chaparro ou así, que pode botar 7 ou 8 meses para ter a colleita. E despois, se lle quita a cabeza, vai a ter xenos, vas a poder comer como repoliños, grelos de repolo, pero é un repolo que é tan rápido que se o plantas agora e vai a luna para crecer, posiblemente lle grele. Entón eu non o faría, que espere unha semaniña máis. Mais preguntas por aí, Iago. Pois mira, outra persoa quere saber, a chegaros unha foto, quere saber que bichiños son estes. Son como as xoaniñas, pero cando lles dá ao sol parece de ouro. Sí. Aquí echar a fotiña que está en branco e negro, neste caso, pero... Sí, pero... Sabes cale, non? Sí, bueno, hombre, é máis está nunha lavanda, non me collía ni la menor duda. Ti acordaste da prima irmán co hermana da repunantiña, como se chama, de Virtudes? Sí, Virtudes. Non vos acordades que vos falín da crisolina americana, que dixestes, tía, parece unha prima de Virtudes? Pois ese escarabello trátase de eso, chamas así, crisolina americana, e atácalle sobre todo ao romeo, ao tomillo, á lavanda, a todas as plantas aromáticas. Non o queremos na horta. Non o queremos na horta. É precioso porque é verdad que o seu color é como metalizado, como un coche metalizado, como se fora de metal, metalizado, mi man, que redundante. Pero tamén lle vou dicir unha cousa, unha plaga que temos na horta que podemos ver cos nosos ollos, deixa de ser plaga, porque vai cunha bolsiña, retírallos así á lavanda, porque senón vais a seguir reproducindo, e esa se acabou o problema, o sea, ese fuera de la lavanda, hai que quitar da horta. Alguna máis? Pois si, ainda temos algunhas. Mira, pregúntanos para que o sustrato das suculentas non sexa tan apelmazado, pódese misturar coas boliñas de Polispán, non sei se está ben dito, dinos. Grazas, equipo, polo programa, dá gusto escoitarvos. Un bico para Nusca, son Celi Extremadura, que está sempre nos escribe. Sí, é que guai, sempre está por aquí. Bueno, pois eu vou repartir o bico que me dá Celi con vos tamén, para que sea o bico para todo o mundo. Un poquinho a todos. Moi ben, moi ben. Vamos a ver, o Polispán son as bolitas esas blancas de... Nós chamamos de pan de jabota, non sei por qué, a verdad, pero alá na miña zona chamas así, que é do que están feitas as caixas do peixe e tal. Non deixa de ser unha espuma de procedencia de petróleo, supoño, que é expandida, non pesa nada. Pero non yo recomendo porque, a ver, ainda que é un produto que tarda moitísimos anos en descompoñer, pero moitísimos anos, estou falando de 50 a 500 anos que tarda en descompoñerse, si está enterrado antes, claro, pero si está a intemperie. Entón, eu sei o que quere conseguir Celi, querendo añadirlle as boliñas de Polispán. E o que quere facer que a terra sea máis drenante, que teña menos nutrientes, porque vamos a botar a mitad de outra cousa, e as suculentas non queren moitos nutrientes, pero non lle aconsello. Si quere facelo de maneira máis económica, que o sustrato das suculentas lle bote a mitad do sustrato area da canteira, da que se compra nas tiendas de materiales de construción. E despois, si quere facer que ese sustrato reteña agua, que as raíces se expandan ben e non teñan dureza na terra, que non se apelmase, pode usar, ojo al dato, area de gatos. O sea, ti compras area de gatos, da que non ten perfume, non desa que é como a cristaliños, que non sei o que é. Area de gatos da máis barata que hai, é da que non é perfumada, porque se ten perfume podemos dañar as plantas. Pero a area de gatos
vai a facer o mismo papel que pode facer a vermiculita, que non deixa de ser un tipo de pedra porosa, porque está expandida, non sei se a expanden como con calor, e fai eso, non? Reter agua, reter humedad, pero ao mesmo tempo fai que drene ben a maseta. E iso conseguimoslo tamén ca area de gato e non gastamos tantos cartos na vermiculita. Que bo consello, que maravilla. Para formar así un buquiño de... E para non contaminar tanto, non? E para non contaminar, claro, claro, porque o porispan non deixa de ser un procedente do petróleo que ao final vai a descompoñer, non deixa de ter químicos, e a área de gato pois é natural. É un pouquiño de área de canteira tamén, é un puñadiño de gravilla tamén da que che dan ali no tal, e xa tes o sustrato perfecto para suculentas. Remedio, moi ben. Outra preguntiña. Nun vídeo que subiu esta semana decapitou algunha planta. Sería necesario deixar curar un pouco o tronco antes de plantar ou añadirlle borralla no corte, perdón? Sí. A ver, decapitar unha suculenta é cando hai suculentas que lle crece tanto o seu tronco que se pon como feucha, ou porque quere botar como un grelo arriba, non quere botar unha flor, e cando botan tallo floral suele se acabar a vida desa suculenta, non? Entón, para facela en continuidade, se non ten fillos alrededor, o que se fai é cortarlle a cabeza, ou se chamase decapitar suculentas, así de drástico. Eu sei, porque mira, vídeos de suculentas miro moitísimos, e sobre todo asiáticos, que nos levan ventaja en todo que penses que faz ben, mira un vídeo de asiáticos que che van a baixar das nubes. É verdad que usan moito para cicatrizar, ou canela, ou tamén se pode utilizar borra, ou simplemente deixalas boca arriba que lle dé ao aire, para que seque o corpo. Pero iso é en outro tipo de países con outro tipo de clima, porque aquí asegúroche que non teñen problema ningún por decapitar e plantar xa no momento, porque eu fago desde fai moitísimos anos, e máis suculentas que a min, non sei se verá viveiro que teña máis suculentas das que teño eu, entre todo o que teño na horta de coleccionista, en macetas e a intemperio aire libre. E sempre que decapito, nunca teño esa precaución nin de secalas, nin de poñelas a criar como codia antes de plantar, nin tampouco de botarlle nada. Agora, a canela é cicatrizante, vai a axudar porque é un pouquiño antifúngica, de feito valenos a nós tamén para as gárgaras da garganta, se temos infección da garganta tamén nos pode axudar. Entón, non está de máis, o sea, podese facer, pero non é estritamente necesario. Agora que dime cá dúbida, hai suculentas de coleccionista, dixes? Sí, son esas que aproveito para ese que non sabe que regalarme, porque teño todo. Hai suculentas de coleccionista, eu non teño todas, faltanme moitas. Mira, as suculentas varían o seu precio dependendo da súa capacidade de reproducción. Unha suculenta que ti na casa aos 2 anos salen fillos por abaixo, plantalas vanche todas arriba, ou de folla sacan novos fillos con unha facilidade espléndida e se dan ben, esas van a ser máis económicas. Pero, sin embargo, despois hai outras que son moi difíciles de sacar adiante, que hai que ter moito cuidadiño con elas, de como regalas, de como darlle agua, de como lle dá o sol, de como tal. Esas son de coleccionistas, porque son colores rarísimos, fermosos, desto Cristi, iso é de mentira. Esa flor non é de verdad, pero sí, de coleccionista. É, que conste, do tamaño dun petit suisse, e pode che valer 70 ou 80 euros. Unha flor, Sí, hai nas carísimas. Hai nas extravagantemente caras. Sí. Máis cousiñas. Boa tarde, envío foto dun, entre comiñas, rescate. Supoño que alguén se mudou e deixou varias plantas en diferentes estados de abandono ao lado dos contedores do lixo. Adopteinas, trasplanteinas, dinlles uns cuidados básicos e todas se foron recuperando. Este calancoe foi medrando cara arriba e saenlle estas estruturas brancas como rizomas. Estaba moi deshidratado cando o atopei. Pode ser diso? Grazas, Nusca, polos consellos e a paciencia. E a pregunta é se o deixo estar ou enterro máis ou lle saco fillos. Ajá, vale, a pregunta diz que aquí hai 500 preguntas. Vamos a ver, primeiro unha calanchoe. Un calancoe, non? Ai, perdón. Non, para dicir, porque ao mellor sona como diferente. Calanchoe. As raíces que botan non son rizomas, son raíces aéreas. E isto pasa na calanchoe, sobre todo en tipos jade, tipos de jade, que hai moitos diferentes. É característico si
carecen de agua. Si pasan moita sequía, ou tamén de nutrientes, que pode ser a planta necesita ser rescatada e como ve que ninguén lle axuda, o que fai a botar raíces aéreas para intentar chegar a máis sustrato ou a agua. O que busca é manterse viva, son uns supervivientes. Entón, a pregunta é, que fai con isto? Pode facer dúas cousas. Enterrala máis? Non. Porque senón pode afogala porque é demasiado tallo. Hai como, eu vexo aí pola foto, como uns ao mellor 15 centímetros de tallo sin nada máis que raíces. Eso todo enterrado non vale de nada. Pero ten dúas opcións. Deixala quedar así, porque tan pronto como a planta empece a ter o sustrato ben, que agora xa supoño que ela ao rescatala, que a puxo nun sustrato mellor, esas raíces aéreas van a secar, non pasa nada. Pero tamén ten a opción de decapitala a 3 centímetros da raíz toda e facer esquejes novos, porque lle van a aprender genial. Esas raíces o que están buscando é sustrato e agua, tan pronto como toquen en sustrato e agua, pois xa van a ter novas plantas. Para a primavera xa as tería. E non sei se me queda algunha máis desta persona que está. Nada, agradecer ás persoas que tiraron as plantas, que as deixen pousadiñas ao lado do contenedor, porque sempre pode haber alguén que as rescate, en vez de tiralas adentro, está guai deixalas ali, porque sempre pode haber quen queira darlle unha segunda vida. Nova oportunidade. Sí, é verdad. Aparte que é bonito, é poético, non? É así como altruista que falaba de Xose, non? Do voluntariado. Efectivamente. Quedan ainda 4 minutiños e foron chegando tamén WhatsApp. Sí, foron chegando. Podemos darlle saída a veña, se demos tempo para... Veña. Boas, teño un laranxeiro que dá unhas laranxas preciosas, pero están secas cando as non sei, que isto transcribe aquí Antón, non entendo as bolas de letra de medio. Cando as vas comer. Cando as vas comer, perdón. Que lle podo facer? Antón ten letra de médico, e Iago, pois traduce como pode. Iago é... Iago, pero ti confía en que eu vou entender. Ti que pa diante listo, confía. Vale, ten un laranxeiro que ten as laranxas preciosas, pero que están secas cando as vas comer. Que pode facer? Pero máis rima e todo. Mira, non sei o tempo que lle ten o árbol, pero posiblemente sexa un laranxeiro cando é novo, podelle pasar eso. Costalle como adaptarse ao sitio, ou ao mellor o sitio no que puxestes é unha terra tan dura, porque é moi sarsenta, non? Que ten sarso dese, é moi pechada. Entón, o árbol necesita unha terra soltiña e aireada, é moi ben oxigenada. O sea, que teñan en conta que hai que fertilizar, que olvidámonos moito de fertilizar os árboles, por exemplo, o nitrógeno e o potasio faille moita falta, porque as naranxas, casi todo o que lle comemos é agua, non? Necesitamos que as células, as vacuolas das células, que é onde conservan a agua, as células, que estean nutridas de agua. Si o sitio onde está o árbol é tan duro que non é capaz de absorber agua, o primeiro é el. O sea, primeiro vai a coller a agua que necesita para vivir el, e despois darallo as naranxiñas. Entón, pois nada, se é un frutal novo, paciencia, que há de ir pouquinho a pouco dándolle unhas naranxas máis maravillosas, e non nos olvidemos de regalo no verán e de botarlle abonos e fertilizantes alrededor do árbol polo menos 3 veces ao ano. Última, Iago. Última, porque creo que nos vai dar tempo. O que notei é que a planta de pementos vai diminuindo o tamaño do pemento dun ano a outro. E sabes de quen ven? De Gustavo López desde Montevideo, Uruguai. Pero que se lle merma a planta do pemento porque deixará dun ano para outro. Vai diminuindo o tamaño do pemento, dun ano a outro. Claro, dun ano a outro vai diminuindo o tamaño do pemento, foi o que notou, entón entendo que é para saber por qué. Eu tamén entendo, mira, Gustavo, estou segurísimo, porque eu esas plantas de pimentos que teño, que eu penso que teñen máis de 12 anos incluso, casi estou segura de que non o fertiliza, porque ao mellor tendemos a deixalo quedar aí moito tempo, distí, bueno, pois teño aí a planta de pimento e vaille ben, dun ano para outro, que a fertilice. Gustavo fertiliza como se fora unha planta recién plantada, con ese mismo mimo. Estou segura que os pimentos van a ir a mellor, porque as miñas non teñen problema ningún, incluso dan cada ano máis bonitos, máis fermosos, e a planta está maravillosa. A ver se dunha semana a outra temos estas naranxas mellores, estes pimentos... O tempo mellor, todo mellor. Hai que darle tempo, estas cousas non son dunha semana para outra, pero
A ver se vai camiño de melloría. Gustavo López desde Montevideo, Uruguai. Moitísimas gracias. Mira, que lonxe nos pregunta. Sí, é verdad. Pois nada, ata aquí chegamos, a verdade que foron unha manchea de respostas as que deu Nusca, sí. A esa cantidade tamén inxente de preguntas que nos foron chegando. Lémbrame de novo o WhatsApp, Iago. 627-751962. Que vayan chegando toda esta semana para non remitirnos esas preguntas a Nusca e ela dé a resposta a semana que ven. Moi ben, perfecto. Moitísimas gracias e moi boa tarde. Nusca,